que é a venta dos restos do que algún día foron as caixas galegas. En esta rapiña parece ser que se diferencian entre buitres e non buitres. E cando o señor Isidro Fainé e o señor Botín son os non buitres, non imagino como serán os outros. E aquí se chega, despois dun largo proceso de espolio e de roubo do aforro dos galegos. En este proceso hai dos cuestións clave. Hai uns ladróns, o señor Méndez e o señor Galloso, que roubaron o noso aforro durante anos. Pero tamén hai uns cómplices, os que os o permitir, e tiñan potestade para vixear e tutelar. Oxe, pola mañana, o señor Feijó referiuse á tutela que tiña que facer a Consellería de Facenda sobre estas caixas. Claro, só para referirse á etapa do bipartito. Pero co Partido Popular tamén había esa obriga. E ainda aquí, ninguén asumiu responsabilidades por consentir as aventuras no sector inmobiliario desta xente que nos leva á ruína deste país. Ni vostedes, ni ninguén, ningún responsable asumiu a responsabilidade e pediu perdón, xa que se fala tanto de pedir perdón. E a puntilla, díuselle na fusión vendida como un éxito por parte do señor Feijó, diz que había unha auditoría que avalaba a fusión. Pois non había nin auditoría, nin se avalaba a fusión. Costou 1 millón de euros, sí señor, outro roubo máis aos galegos e galegas. Pero era un informe feito para a resposta dunhas preguntas concretas que fixo a Xunta de Galicia. Donde está a carta de encargo da Xunta de Galicia a KPMG, señora conselleira? E donde está o documento de aprobación do Consello da Xunta de Galicia que autorizaba a fusión, e os informes internos aos que alude a señora Marta Fernández Currás na súa contestación por escrito? Porque vostedes ocultanos. Non sei por que os ocultan. Vanse nos dar, señora conselleira. E tamén, neste proceso de rapiña que é a venta de nova caixa a Galicia, señora conselleira, os buitres e os non buitres teñen o caderno de ventas donde se ven as condicións de nova caixa a Galicia. Os galegos e galegas non temos dereito a coñecer tamén este caderno de ventas, señora conselleira. Só os buitres teñen dereito a telo e a usalo no seu interés. Os galegos e galegas non temos nada que decir. Por que non se nos incorpora a documentación ese caderno de ventas? Que está a facer a Xunta de Galicia? Que condición se impón no proceso desta venta, señora conselleira? Por que Bankia é sistémica para España e Nova Caixa Galicia non é sistémica para Galicia, señor? Porque vostedes non pintan nada, nin pintaron nada cando había que vixiar as caixas de Galicia, nin pintan nada agora cando hai que defender os intereses. Señor Sánchez.